Increíble esta noticia que aconteza no 2025. Ben, nos volvemos á aldea de Fernande, en Lousame, onde a veciñanza leva anos reivindicando a ampliación dos accesos ás súas casas. Antonio Mosquera, contanos. Hola de novo, compañeiros. Pois nada, eu sigo aquí con estes veciños e veciñas tan encantadores e encantadoras. Tivémonos que meter aquí no garaxe porque a verdade é que fora non se podía, Fora tanto que nos choveu, pero creo que xa vos deu para ver como está a situación, incluso algunhas imaxes que imos poñer. Antes me estaba contando Anuncia unha situación bastante grave dun familiar que faleceu e o coche fúnebre non deu pasado. Mi madriña. E entón houbo que... Vou xerar un pouquiño. Houbo que cargar coa defunta, neste caso, non? Sí, con un carrito, con unha... Nun carrito desos, non? Nun carro, non? Sí. Non sei se houve máis situacións pois de ambulancia como esta, si, está me dicindo Adelina que sí. Que situación pasou, por exemplo? A miña nai. Túa nai. Que faleceu, doulle un ictus. Vaya por Deus. Mal como iba, tuvemos que levála hasta lá arriba. Porque non accedía a ambulancia a túa casa. No. E houve que levála en padiola ou... En camilla hasta lá arriba. Imaginadvos, compañeros. É un día a chover, eu co paraguas abrigándoa. Meu Deus, non? Imaginade como para que che pase algo, Como para que che pase algo que non pode entrar unha ambulancia ou que hai un incendio. Nos dicíame domingo, non sei, estabas a sentindo, non? Dicir, isto pasa aquí, non? Temos pasado a vos, non? Isto pasa. Isto pasa porque non temos acceso para poder andar. Eso é o problema noso. E se un día de mañán hai un incendio, onde pasa un camión de bomberos para Está apagarlo? imposible. Se non pacho o coche fúnebre, imagínate un camión de bombeiros. Imposible. Temos como recaimados. Meu Deus, meu Deus. Estás sentindo aí, Rosa, tamén, non? Sí. Esta situación é grave, É moi grave. Bueno, de verdade, de verdade. Entón, que se pode facer? Porque creo que vos xa falastes, non sei se falastes co Concello, ou incluso me dicías antes, na primeira conexión, que hai un veciño que cede parte do seu terreo, do seu garaxe, para poder ampliar un pouco, non? Do garaxe, sí. E máis, agora falaron contigo, non? Falaron con algúns veciños para poder ampliar as partes máis estreitas para poder ampliar. Iso é o que se está intentando levar a cabo, pero... Todo depende do Concello se quere facelo ou non. Porque polos veciños non é. Os veciños están de acordo, incluso veciños que ceden parte desinteresadamente. Oye... O señor ese, dunha vez mandaronlle aviso que quitara todo, que vaciara, coa pasar Semana Santa que viñan. E non puxo problema ningún, é dicir, polos veciños non é. Hasta incluso pagou a alguén que lle puxera unha alambrada porque ten un can grande para que o can non lle salira, pagoulle a unha persona porque el non pode, por desgracia non pode, e hasta a fecha de hoxe ainda non apareceu nadie aquí. Porque isto entendo que é unha obra que ten que acometer o Concello, non sei se quere, ten que acometer o Concello esta obra. Eu creo que sí. E estamos esperando a que o Concello faga algo. Que vos di o Concello? Que no... O Concello di que sí, ou que o vai facer. Que o vai facer, pero non hai data de cando vai facer. Non hai data de cando, é nada. E o tempo vai pasando, o tempo vai pasando, o tempo vai pasando. Claro, quedan as cousas sin facer, estamos igual como o primer día. Sin solución ninguna de ninguna clase. Bueno, pois nos agradecemos de verdade de corazón que nos falasedes ademais nun día no que parece que está caendo o ceo. Salir da casa. E ademais que iso, que nos falasedes do que vos está pasando e a ver se isto, pois... Non é para menos. Home, lóxicamente, non? As historias que nos contaches, o do coche que fúnebre, o da ambulancia tal, xa bastante grave. A ver se isto se pode solucionar o antes posible. Nos imos deixar aquí. Moitísimas grazas a todos e a todas e nos devolvemos conexión con Plató. Abur, compañeiros. Grazas, Antonio, grazas a estes veciños que os escoitábamos cansos desta situación. Estábamos comentando aquí con Maximino, que polas imaxes parecía difícil ampliar eses accesos. Claro, que hai un sitio aí que parece que hai dúas casas, non? A un lado e outro. Como faz? Ou ceden parte da casa. Sí, están xusto as aquí hai un valo, claro. aquí podes ao mellor tirar o muro, non? Tirar o muro. Pero aí hai sitios que é bastante complicado. O que habría que mirar é por parte do Concello se hai unha vía alternativa. O sea, se pode facer unha vía alternativa, pode chegar aí. Porque comentan os veciños... Mira, hai unha cousa que realmente temos que meternos na cabeza, que é que se queremos que a xente ocupe o rural, hai que darlle servicios e vías. Pois a xente se está asustada e ve que non lle vai aí unha ambulancia, que non vai marchar. Vai acabar indo para a casa dos fillos ou para a casa non sei que, e o rural os propios fillos dirán que marchen. Pero ten difícil solución cando tes problemas coa edificabilidade que hai ao redor. É dicir, ter que tirar un muro, dille ti a unha persoa que ten unha casa, claro, non sei, supoño
Que algún acordo terán que Pero buscar, o do muro complicadísimo. tampouco vai querer tirar o muro. Por iso digo. A cuestión Bueno, é que... perdón, pero a ver, decían os veciños que estaban dispostos a ceder. Lo que queren é solución. Sí, pero é que dime, mira, hai sitios que son as casas, así, Sí, as aí que é fan complicado. Eu non sei, Luís sabrá máis desto, que non sei se ao mellor pode expropiar. Claro, un expediente de expropiación, cando é por un ben común, Moi ben, así da gusto vir a este Que programa. estudamos a lección, Sí, señor, de Carol, sí, señor. sabíamos que viña Vamos a- Luís. Donde Debemos nos ter vemos en un conta- problema, Luís ve un pleito, No, vexo unha fórmula de enfrentarnos a él de xeito legal. A cuestión é que cando temos unha vía pública sabemos que hai un xestor desa vía pública. Ese xestor desa vía pública solo pode actuar desa vía pública. O que está ao redor son partes privadas. Esas partes privadas ou ben se ceden por parte dos veciños, como parece que é o caso, e o Concello o recibe, porque non podemos obrigar o Concello que reciba, é dicir, o recibe, e en estes casos se pode chegar a pactar cales serían as condicións nas que se vai a producir a entrega. Por exemplo, o propietario desa vivenda decide ceder tamén e o Concello pode chegar a través dun acordo plenario a reconstruir esa parte da vivenda. É dicir, isto se pode facer sempre que os veciños cedan, que é como se fixo no E se cede 99%. dunha banda do camiño ten que ceder o de enfrente? No, porque non é unha obriga legal. Primeiro estamos co caso típico que é o da cesión como se fixo sempre. O que pasa é que en Galicia, como tamén somos bastante boa fe, sempre facemos o mismo. Todos cederon para ampliar os camiños, pero nadie se acordou de recollelo nun documento co Concello e despois, cando vamos a facer unha obra e nos faltan metros, decimos, no, que eu cedín fai 30 anos. Digo, señora... Pero non hai ningún documento oficial que Eso é. acredite esa cesión. Entonces, claro. esa é a primeira parte e como non hai obriga de ceder, pois o que quere ceder cede e o Concello pode chegar a acordos. A segunda parte é que cando existe, como moi ben decía Maximino, unha necesidade, unha urxencia ou algo que ten un interés superior, se pode producir unha expropiación, que é a única fórmula pola cal un ente administrativo pode recuperar un patrimonio privado ou pode indemnizarte por ese patrimonio privado. É un proceso bastante farragoso e que, por lo tanto, a administración non o soe facer porque, ademais, sempre supón enfrentamentos cos veciños. Por lo tanto, que en Galicia somos moi cooperativos e sempre chegamos á primeira das vías que é a que eles mesmos propoñen. Parecía que os veciños estaban por la labor tamén, claro.